Hai un programa de radio, na Radio Galega, programa mítico, leva moitos anos, programa espectacular, seguro que o coñecen, se non o coñecen, teñen que coñecelo. Chámase Pensando en ti, que presentou durante 70 anos Marcial Mouzo. Un programa precioso que é de noite, de madrugada, onde chama a xente, bueno, basicamente, para que a escoite. Ahora van a entender. Pois eso, a 5 da mañá, 6 da mañá, a xente chama para que haxa alguén do outro lado que a poida escoitar e falar das súas cousas. É un programa ben bonito. Pero esta semana chamou unha señora ao presentador, ao programa, Pepe Capelán, 5:20 da mañá, e pasou isto. Arrotado, hai tempo se me trouxo unha cousa para poñer por encima dos jerseis que non me gustan, e justamente dijo que non me quero ver con él, e así é a vida. Eran as 5:20 da mañá, claro. Pepe Capelán daba o sono e a señora dicía así é a vida, e Pepe, sí, así é. Pois é un fenómeno, un amigo aparte da casa da Televisión de Galicia tamén, agora está na radio, pero da televisión tamén, é moi querido por vostedes. Hoxe ven a pintar a mona Alán Robert, o presentador de Pensando en ti, Pepe Capelán! Aquí ainda estamos despertando. Pero, oye, moita risa co rollo que me daba o sono, pero non vos fijastes que eu manteño a conversación á señora, eh? A ver, pon o vídeo outra vez. Pon o vídeo outra vez. Por momentos veño arriba, parece que quero revivir. A ver. No, como cando A estaba ver. Arrotado, hai tempo se me trouxo unha cousa para poñer por encima dos jerseis que non me gustan, e justamente dijo que non me quero ver con él, e así é a vida. daste conta, non? Ajá. Pero canto durou a conversación? Pasa por aí. Donde me sento? Por aí mismo. Canto durou a chamada? Sabes, máis ou menos? Sobre uns 10 minutos, máis ou menos, é a media de duración das chamadas. Tiña aí arriba 5:20 da mañá, non sei se é hora real. Sí, xa era a última hora que o domingo era, o sea, a noite do domingo ao luns, que é quizás a noite na que ves de coller o sono cambiado aínda do fin de semana, e como non durmas unha siesta, esa última hora é complicada, eh? Pero séntome, non? Sí. Eu é que... Claro, imagino má señora. A señora non se enterou de nada. Porque ela non ve, ela escoita nada máis. É verdad. Ela está escoitando. Ela non sabe que ti que te quedache dormido mentras ela che contaba a súa vida. Non me quedei dormido, eu estaba descansando a vista. Sí. Isto porque ca calefacción do plató sécanse moitos ollos, entón estaba eu como querendo humedecer. Eso, sabes a de Camilo José Cela no Congreso? Sí. Sabes, non? Que non é o mismo estar... Como era? Non é o mismo estar durmiendo que estar dormido. Por qué? Porque non é o mismo estar jodiendo que estar jodido. Efectivamente. Tú estabas dormido, non? No, eu estaba dormindo. Dormindo. Estaba no proceso. Pero bueno... O sea, a señora estuvo 10 minutos falando contigo, tú non lle fixeche caso a nada. Bueno, eu dicía, sonreír e a sentir, que me decía a min un día unha policía nacional. Ahora nos vémolo en imaxe, pero a señora non veía nada. Non se entera de nada, claro. Isto sabes agora porque o programa é televisado. Como se chamaba a señora? Mari Carmen. De Vigo, pero de Melón, que hai que puntualizalo sempre, porque a xente é moi localista. Pois vas ter a oportunidade de falar con ela. Non me digas, que maravilla. Sí. Volviche falar con ela? Home, claro que volvín a falar. E desmentiu que quedara dormido, porque enseñaron o vídeo. Ah, sí? E dixo, non, esa é mentira, Capelán non durme cando fala comigo. Sí. Está en... Pero puñaron o vídeo? Sí, puxeron o vídeos do Novo Balaídos, que son cabróns como eles solos, para rirse de min. Un saludo para eles, pero... E ela desmentiu-no categóricamente, dixo que eso é mentira. Non dormía. Que eso é mentira. Bueno, vamos a preguntar, vale? Peña, pregúntalle.
Temos la... Ahora chaman por teléfono, está ao outro lado do teléfono. Sí. Ten que ser por teléfono, como Claro, foi. claro, non como pode foi vir outra aquí, vez. Mari Carmen, de... Silencio para todo, por favor. Mari Carmen, moi boa noite. Pues nada, está dormindo Mari Carmen, pues nada, era molestamos. Isto pasou tamén, Así, Isto se pasou... quede dormido do outro lado. Isto pasounos no programa un par de veces desde que estou eu, polo menos. Eu creo que a Marcial xa lle pasou máis veces, pero claro, a dinámica do programa é que a xente chama, colle eles. sitio, e despois Juanra, que é o noso técnico, Juan Ramón Díaz, dixe, bueno, xa vos Hai chamo agora. como unha espera ou que? Sí, hai unha lista de espera. Entón, Se poñen ten cola. Eso mismo, como cando compras entradas para CDC ou tal, ou pa Vale, Copa eu ia decir como Dominicana. na carnicería. Pero Exactamente, poñente en cola. E chamámoste e mentre eu converso Bueno. contigo está o outro perdona, esperando. perdona. Eu chamo a ti á radio, pero devolvedes má chamada a vos. Exactamente, entón ti estás espera e pasounos un día con unha señora que pois tamén, Mari Carmen de Vila García. Mari Carmen, estás aí? Mari Carmen. Bueno, pero Mari Carmen non está cobrando, tú sí, é feo. No, claro. Sabes? En principio. Falando En de principio. falando de cobrar, dixe que estive aquí a semana pasada Marcial Mouzo, que presentou Sí, 70 anos, Bueno, non dixeste. sodes presentadores realmente, sodes conductores. Sí, no? a ver, o que estás aí é para acompañar, Para para facerlle caso a xente como ben se viu nese vídeo, non? Estamos E aí estuvo aquí para Marcial Mouzo semana pasada, Sí. dixe que contou que facendo o traballo que estás facendo ti agora, Mm. está cobrando a máxima. Pois algo estou facendo mal eu, Roberto, porque... No, ahora está cobrando de jubilado. Xa, pero, bueno, polo menos por algo... Pero sabes canto dixo? 3.400, De jubilación. 14 pagas. Mais o que cose pa fora, porque algo coserá pa fora tamén. Si, home, dixo eu, non? Home, a ver, Como pillen... houve algún caso aquí nesta casa de xente que cosía pa fora. Un ou dous casos na máis, pero sabes. Bueno, se ven alguén á casa pedille que cosa, coserá. Por pero- exemplo, ti polo pregón das festas estas tal, Aí vas mal. algo cobrará. No, no. Aí precisamente. No. Aí precisamente. En empanada. É un caso raro, É un caso raro. Pois sí, Marcial, 3.400. Bueno, porque son moitos anos de antigüidade, a nocturnidade... No, son moitos cartos para unha persona. Pa unha persona sola. Para unha persona casada, sin Claro. vicios, son moitos cartos. Cos fillos criados, Por exemplo, 3.400 ao mes para Melendi, eso non é nada. pa un mes malo, Pero pa non lle Marcial. chegan, Oye, estás facendo moi, como din agora os modernos, viral, porque eu hai pouco vin un vídeo que me impactou moitísimo, no que falabas cun dos grandes iconos Home, da televisión de Galicia. Eso, cuidado, a verdade é que un día que ti empezas o programa normal, non? É que eu penso que todos sabemos quen é Don Bernardino Garrido, o de che fixen eu, gilipollas. Que che fixen eu, gilipollas. Dixo, descubre a cara Que te que... chumaste que te mato, era Exacto, ese mesmo. Entonces vexo que me di Juanra, Bernardino Garrido, digo, non pode ser. Digo, Bernardino Garrido, eres ti? E di, son, carallo, son! Pois, No, teño, o mítico teño Bernardino Garrido. Teño o tío, vídeo hai de unha- cando, atención, o mítico Bernardino de que che pasa a ti, jalipollas, Sí. Dalle, entra en directo no Pensando en ti. Miren pa aí. Un momento histórico para a Radio Galega. Temos ao outro lado do fío telefónico a Don Bernardino Garrido. Son, carallo, son eu. Sabes que eres famosísimo en toda Galicia. Non son só en Galicia, que tamén son en Suiza, carallo. Despois fixeches como un seguimento dos tipos estes, non? Comigo botaron 5 anos na cárcel. Profesión de policía era abogado. Dixo máis vez o señor Garrido, tuvo moita suerte. E eles tuveron máis suerte que a min, que colleron a policía primeiro que a min, que se collo eu, que dos 5 tiros mato. Aso sospeto e meto no cobrador e lle comprar 5 paus de capa. Esa, Carácter, pero esa declaración é a prueba irrefutable de que era Bernardino de verdad. É que, Sí, que non era un imitador. No, claro. Esa frase é Pata imposible que... ingenio, tío, Ainda despois de 10 anos, penso que foi ese momento viral, e o tipo xa ten 80 e pico de anos e aí sigue dando guerra. Sí, non se lle volveu a acercar ningún jalipollas pola casa, No, nin jalipollas, nin jabalí, No, nin no. nada. Non van nin os cobradores do ocaso. Calquera lle vai ali a Bernardino. Hai outro momento que me encantou, que te vas a acordar seguro, do que estaba ca pornografía. Sabes de que falo? Sí, é que claro, a esas horas, vamos a ver, Pero de chamouche madrugada. para dicir que estaba ca Eu creo, no, claro, como agora xa sabedes como é a dinámica do programa, eles chaman, collen sitio, digamos, e logo chamámolos nós. E eu que creo... pode pasar a mellor media hora. Pode pasar media hora. Eu creo que nesa media hora o señor aburríase e dixo, que fajo eu agora?
poño unha de vaqueros ou Ou poño desde que amanece e apetece. Exactamente. Ou poño... Temos o vídeo, claro, temos o vídeo. pues, Mirad de que momentazo. Sí, momentazo. Estás mirando la película de pornografía. Que estabas mirando unha película de que? A ver se agora te vaste a poñer alegre véndome a min na televisión. Cando chamaches sería porque querías falar de algo. Xa hai máis dunha hora, fillo. Claro, pero de que Xa hai querías máis, falar? Eu que sei de que vai o programa. Hoxe está mirando unha pornografía. Que non me importa eso, Juan Ignacio. Que eu quero saber... Pero capelán, estaba mirando unha pornografía. Que outra vez? Pero me encanta o término unha pornografía. Además, que unha pornografía sexy, porque recalcou, non? Porque eu supoño que dentro das categorías das pornografías haberá algunhas que serán, según el, máis sexy ou Da non. maneira que eu di, Sí. estou vendo unha pornografía, pode estar vendo desde que amanece apetece ou instinto básico. Ou sí, ou calquera Claro, cousa. Ou... porque o instinto básico é isto é unha pornografía. Claro, ou unha actuación do combo dominicano, que as bailarinas, vai ti saber, quer decir, pode ser de todo. E, claro, estaba collendo o teléfono con unha man, non sabemos o que estaba facendo ca outra. Claro, quer decir, eso é complicado de xestionar. O que teño claro é que, aparte de que aparecen momentazos de vez en cando nas redes como estes, eu noto e sinto pola xente que sigue o programa que quero cho dicir que o estás facendo moi ben, porque Bueno, moitas gracias. notase na xente Gracias. no cariño. Eu creo que se nota no cariño da... Tú notaralo tamén. Sí, o que pasa é que, mira, o... Quero dicir, cando digo estás facendo moi ben, quero dicir que a xente percibe así. Sí, que é como ten que ser. menos os días que me quedo dormido, pero Bueno, claro. foi un día na máis. Pero sí que é verdad que logo hai tamén, falabades antes do Facebook, da xente que lle dá a me gusta a todo, hai xente que che dá a me gusta a todo e ao mesmo tempo diche este non me gusta nada, ojalá volver a Marcial. Hai xente de todo, sí. Pero bueno, o sentir xeral da xente é que sí, que Sí, eu noto, eu que noto. gusta, e logo falabas das redes. O equipo de redes da radio fai un traballo pero tremendo, escollendo os momentos, editando os vídeos, que logo que se fagan virales xa é cousa de que a xente lle guste Bueno, ou que non. a esas horas pasan cousas. É que a noite é complicada, que moi va a decir a min que eu traballei moito a noite desde o lado de fora da barra, non, agora que hai que traballar de verdade que me coste tanto. Por eso é normal que te quedes dormindo, porque aí se quedan secuelas daquela... Teño flashes de Vietnam. Anunciámoslo antes, vamos a estrear, tú viche o spot, a película de televisión e Radio Galega dándolle un cariño aos anunciantes de Galicia, bicho, é brutal. É espectacular. Na televisión non o viron aínda, viron en redes solo. Vámoslo estrear ahora mismo, van a ver vostedes, nós tuvemos a oportunidade xa de velo. E é unha película moi bonita que fixo o Departamento Comercial e varios departamentos da televisión e Radio Galega, dicíndolle a xente, non só a vostede, aos espectadores, sino a xente que quere vender cousas, vender as súas cousas, vender os seus produtos, de que a Televisión de Galicia é o seu sitio, é a súa casa, porque é onde están os seus veciños e as súas veciñas. É unha peza preciosa, moi ben feita, moi ben feita, e dura segundos na máis, pero van a disfrutar. Chámase, titúlase, como non podía ser de outra maneira, Mellor a Galega. Mire. Nun mundo onde todo soa igual o que precisamos é máis o de sempre. Cando foi a última vez que probaches algo de verdade? Algo que sentirás como teu? Digo eu. Dalle as voltas que queiras. O bo non necesita disfraces. É un bro no que lle carallo lle vai dar. Aquí non somos de bro, somos de nen. Non importa se ves de Turquía Ou de Portugal. Con Marusía ou con Fartemarusía. As modas veñen e van, pero o auténtico queda. A música, o tempo, os late night. Che, aquí non temos lei nai, Aquí temos tú nai. As noticias, os debuxos e os anuncios. Rapaz, queres ser lembrado para sempre? Os anuncios. Mellor a Galega. Que chulo, Sí, home, Mellor a Galega. É poñer en valor o noso, non? Ao final tamén ti e eu, bueno, moita xente que está aquí neste plató que leva tantos anos traballando, tamén creo que é o momento de reivindicarnos dunha vez de saber que facemos produtos de calidad, xa non só televisión, sino todo en xeral no audiovisual. E o negocio, porque que o teu produto, que mellor sitio que vendelo a túa xente, aos galegos e as galegas, como galego é Dani Fernández Carrillo.
Iba a ir a axudar, como sempre, a collerche as muletas. Casi a Leoparda, por exemplo, estaba así a chegar, pero claro, ten o seu riargo, Como sabes? estás? Ben. O que pasa é que xa leva moito tempo. Tú sabes que di a canción esa di? Que di? A que me cantaron ahora. Cal? Non escoitei. Chorar canjas. Chorar canjas. Di quen é esa sección? Tú, Pois entón hai que volver a ela, que se había non tempo que non viñas e hoxe casi non ven. Porque sabes que este desgraciado, aparte de que lle falta unha perna, o moi pobre, ten uns dolores que non pode con eles, claro. Que non hai palabras A perna dame igual, pero para os dolores describilos. tamén E pasache que pasache mala noite. Dúas noites malas e dormir malo, sí. Pero sin dormir... Sí, nada. Non, sin dormir é con dolor, porque se non dormes ainda estás ali medio paposteado, pero sin dormir é con moito Pois se non dormes podes chamar o pensando en ti. Que... Non o pensei, ves, Aí claro. dormes, Aí dormo eu, chamas ti, pensei. dormo eu, claro, ao final. Que durma alguén, polo menos. Sí, é que durma alguén. Hai que... Tens que dar as gracias por estar aquí, porque hoxe mandoume un audio pola mañá que non estaba o home para estar hoxe aquí á noite e fixo o esfuerzo para estar aquí e iso faino por... Faltaba máis. Polo corazón. Gracias. Bueno, vamos a ver un vídeo. Que nos trae? Trae un vídeo. Trae Richard. Quen é Richard? Se che direi. Richard pode ser o Guerra ou pode ser o... non sei máis Richard. Bueno, vamos a ver o vídeo ahora e comentámoslo a ver que che parece. Hai un vídeo Hai un vídeo, por supuesto. de Richard. Sí, correcto. Así xa conoces algo un poquinho... Vamos a ver. Me tocó la multa. Asumo la responsabilidad de haber parado mal. Hay que pagar y punto. Es como sacar la primitiva. Polo menos este infractor ten unha boa atitude, non? Dentro... Pregunta del millón, ¿cuánto cuesta? Son 200, pronto pago 100. Ui. Me duele. Me duele. Eu mira este vídeo, Mira este vídeo. E a parte que lle final... puñeron a multa e tal, e o tipo iba encantado. Hasta que dixeron... Hasta que dixeron 200 euros. No, é pronto Que pago. argentino o que? É uruguayo. Pero me gustan porque non me chega ao final como as telenovelas uruguayas, hasta que dixo... Me duele. E marchoume todo Esa con boa pouquinho. táctica para que non te multa a Guardia Civil, Sí, Onde está a Guardia Civil? No, é local, é local. No, pero este... é a policía local. Non é dos que multan, non é dos Seprona, vale. Me duele. Me duele, dixo máis con sentimiento, sabes? Que non era en plan pa cámara ni nada deso, me dixo me duele. Claro. E por que era multa, sabes ou non? A multa era por aparcar nunha acera, creo. Se meter un trociño na acera, así como que non quera cousa, sabes? Entón foi por eso, sabes? Pois é un pobre, damos un saludo moi grande a Richard. Espera, non lle damos ahora porque teño che aí atrás, entón ahora ten que entrar para mirar a ver que pasou realmente, que che contín en primeira persona, Richard. A Richard está aí. Queres que lle dé o paso xa? Mira. Hombre, por favor. Richard, entra, por favor. ¡Vamos, Richard! ¿Qué tal, Richard? Por ahí, por favor. Quieto, Richard, quieto. Me duele. Pues me duele. Me duele haberte dicho argentino cuando era uruguayo. Son nuestros hermanos. Cuando era uruguayo. ¿Qué pasó? ¿Aparqué mal? Bueno, a verdad por Dios. Sí. La verdad. Aparcache encima de la acera. Encima de la acera en la puerta de la casa. ¿La puerta de tu casa? No, de la casa de alguien. No sé quién era. Mía no era. Sabes, para que sea máis delito. Hombre, encima da acera. Imagínate que vai Dani cas muletas por aí. Que de lado non collo, que de lado non... No me sale 200, me sale 1000. Pero tú por qué te ibas contento? Porque en principio marchabas contento. Feliz. No. Feliz. Contento no. Feliz estuve cuando me enteré que era por una multa. Porque yo cuando venía con la caja, veo policía, micrófono, cámara. Me cruzaron 1000 cosas por la cabeza, menos por la multa. Dije, atropellé a un niño y no lo vi. Me lo dijo antes, atropellé a un niño, algo estaba niño debajo. Entonces, cuando me dijeron la multa... Lo primero que pensé era la multa. Cuando me dijeron la multa, bueno, estaba la multa, bueno, 30 pavos, 40, 50, para la multa. Ahora entiendo. O neno está ben, bueno, claro. O neno nada. ¿Qué importe esperabas que fuera la multa? ¿Cuánto esperabas que fuera el importe de la multa? Un tope de 50 venía bien. 50, bueno, está ahí... ¿Tú pensabas que iban a ser 50 euros? O tope. Non hai multas de 50 euros, Sí, hai. De pronto pago. Creo que a da baliza. No, ya de 120 a 150. É que dou charlas de estas cosas, entendame. 120 a 150 son 50 por pronto pago. Vale, pero tú esperabas 50 euros. Y por exceso de velocidad pagué 50, dije por aparcar mal. Por atropellar a un neno de urgencia. Lo mismo, como mucho. Cuando me dijo 200, se me descalabró el presupuesto. ¿Y por qué te sale esa expresión me duele? Me duele porque
No lo puedo decir en cámara. Ah, no, pues no puedo decir en cámara, no. Me partieron el culo. No, mellor me duele. Mellor que dixeran me duele. Tamén se suele decir... Sí. É dicir, Nene, por as aí. primeiras veces, sobre todo... Doi. Primeira vez non. Sí. Primeira vez non moito. Cuidado. Aí se marchou. Ostras, non caía eu que podía ir por aí a cousa, Me duele. Me dolió. En plan, me han dado. ¿Tú vives? ¿Dónde vives? En Porriño. Porriño. ¿Esto era en Porriño? No, esto no era en Porriño, sí. esto sucedió en Porriño. Bueno, un abrazo. Si queréis mandarle un saludo a la policía local. Policía, amigo. Entonces, son 100 euros pronto pago, ¿no? Sí, salí de ahí a pagarlo por las dudas, esa cosa que... Xa pagaste un 100 euros? Sí, salí de ahí a pagar. Salí de ahí a pagar. Pero podes pagar no momento? Sí, no momento... Se ten TPV todo, no te lo fías. Sí, fui al banco y dije, ¿dónde puedo pagar esto? No, Ya. pero fichó al banco a pagar. Sí, al banco. Y ahí fue cuando te dolió. Ahí sí. Ahí, Bueno, ahí. pero no se puede aparcar. ¿Tú qué estabas repartiendo? No, fui a hacerle un favor a un amigo. Fue a buscarle un reloj que había comprado por Wallapop y mirá cómo quedó. Gerard, gracias. A ver, pero si quiere que lle pague a mitad, ¿no? No. Me quiso pagar la mitad. ¿Cómo que Y no sí, aceptaste? me quiso pagar la mitad. No aceptaste. No. ¿Tú eres de Uruguay? ¿Cuánto tiempo levas aquí en Galicia? ¿Cuánto tiempo levas en Galicia? No, 2019. 2019. Porque en Uruguay no hay multas, puedes aparcar por donde... No, es muy... que si yo te cuento que en Uruguay una vez me multaron 3 veces en el mismo lugar por hablar por el móvil. 3 veces. Sí. En una rotonda. Una rotonda. Pero en el mismo día. En el mismo día no, en diferencia de, yo qué sé, 30 segundos. No, a ver, pero que seguías así. Claro. Os tipos estaban no mismo sitio e cada vez que pasaba... pasé 2 veces y después... Seguí hablando por teléfono, salí, hice un recado, cuando volví, hablando por teléfono... Pero que no se puede hablar por teléfono. No, sí, ya sé, lo tengo claro. Pero ni aparcar en las aceras. Tampoco. Ni matar a niños. Me gusta contribuir con el Consello. Oye, pues se fixo super viral este vídeo, Super. Y aparte fue como emocionante ao final, Sí. Totalmente. Telenovela. É como me muero. Moitas gracias, Dani. Gracias, moitas gracias, Richard. Capelán, escoítano e veno cando está desperto. Non sempre. No pensando en ti. Quedan con Somos Animais e o luns tan xugueiras en Land Rover.